Boas tardes, un saúdo a todos os que nos están, a todos e todas os que nos están vendo a través de Facebook, a través de YouTube, da canle ACLP Rosin Roxal, a través da nosa páxina web, rosinroxal.gal, e os que nos escoitarán en diferido a través de Radio Filispín 93.9 FM, esa emisora ferrolá desde a cal Rosin Roxal emite os seus programas. Esta é unha mesa redonda sobre o tema do Monte do Gato. Durante os últimos meses do pasado ano e sobre todo nos primeiros deste presente ano, 2021, comezou a saltar a alarma. Pouco a pouco foise coñecendo que o Monte do Gato, ese prezado espazo natural e arqueolóxico da nosa comarca, sito entre os concellos de Aranga, Coirós e Ozacesuras, estaba a padecer unha máis que posíbel situación de perigo debido á instalación de varios parques eólicos no seu corazón. Dúas son as empresas, Greenalia e Galenergy, as que se reparten os proxectados parques, chamados de Felga, Seselle, Feás, Gato, Penasboas e Fontella. Segundo os plans, instalaránse un total de 40 aeroxeradores de grandes dimensións. Todos eles nun radio inferior aos 5 kilómetros. A implicación de Rosin Roxal polo Monte do Gato foi en principio arqueolóxica. Alí fixemos un multitudinario roteiro en 2006, un dos primeiros da nosa historia como asociación cultural, no que da man de Antón Malde visitamos os campos de Mámoas e os petróglifos da Fonte do Oso. Mais tarde, moito máis tarde, realmente, hai só 2 anos, en 2019, noutro dos nosos roteiros por outras terras tivemos a oportunidade de comprobar de primeira man os atentados que para o patrimonio supuxeron a instalación de parques eólicos. Estoume a referir ao que vimos no Monte do Seixo, en Cerdedo, onde tivemos a oportunidade da man de Cal Rosolla de visitar aquel encantador lugar e puidemos ver como unha das mámoas dese lugar estaba virtualmente cortada e destruída pola instalación dun aeroxerador. É normal que desde o punto de vista arqueolóxico os que formamos parte, aquelas persoas que formamos parte de Rosin Roxal, temamos polo que poida suceder nese espazo tan prezado para nós que é o Monte do Gato. Mais aparte dun espazo natural, tamén é un espazo arqueolóxico de primeira orde. Mais aparte dun espazo arqueolóxico, tamén é un espazo natural de primeira orde, onde habitan especies en severo perigo de extinción. Diso falarános outro dos poñentes nesta mesa redonda, que é Fernando Bandín, un gran coñecedor do Monte do Gato. O problema do Monte do Gato, do que hoxe sairemos sabendo algo máis, é obxecto de preocupacións veciñais e de atención mediática. A parte das numerosas alegacións presentadas aos proxectos, hai escasos días a Reserva de Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo solicitaba unha moratoria e incluso a UNESCO está de algún xeito a tomar cartas no asunto. Hai uns días tamén, na presentación dos roteiros de primavera, fixeramos unha clara alusión ao Monte do Gato, coa participación de dúas das persoas que hoxe van intervir nesta mesa redonda, que son Fernando Bandín e Antón Malde. Deixo-vos co que daquela dicían Antón Malde e Fernando Bandín sobre este espazo natural. No Monte do Gato temos unha paisaxe indómita, pero ao mesmo tempo foi domesticada polos primeiros agricultores e gandeiros que tivemos na comarca. Temos un patrimonio arqueolóxico, sobre todo tubular, dentro... Perdón, vou deixar de compartir un momento, non sei se estaba reproducindo ben isto, non sei se estaba saindo o son, en todo caso, vou empezar outra vez, de acordo? E disculpade todas estas... Un momento, por favor. No Monte do Gato temos... Disculpade todos estes problemas do directo. Bien, agora creo que vai ir ben. Aí estamos.
no Monte do Gato temos unha paisaxe indómita, pero ao mesmo tempo foi domesticada polos primeiros agricultores e gandeiros que tivemos na comarca. Temos un patrimonio arqueolóxico, sobre todo tumular, dentro adoitaban ter ou non, hai casos que non, dólmenes non vamos ver ningún, porque os esteos dos dólmenes leváronse para construir, buscáronse tesouros, pero quedaron os túmulos, grandes túmulos, unhas concentracións, ás veces sobranceiras, moi importantes a nivel galego. Non son moinhos de vento porque non trituran ni moen nada. Xeneran electricidade. Claro que o precisamos, pero non así, non así. Hai que darlle pois outra volta. E o que está claro é que esta é unha forma pois de empoderarse e que a xente e que a sociedade recupere co coñecimento algo que é de seu, que lle é propio. Ademais, de unha forma pois moi bonita. Eu estou seguro, como xa pasou, que o roteiro pois vai ser moi bonito, que vamos ter pois unhas vistas moi chulas, que o patrimonio arqueolóxico vai ser tamén excepcional e que a paisaxe vai ser tamén boísima. Vamos ter tamén grandes axudas neste tema, non? Pois que figure tamén aí Fernando, que ten moitísima experiencia, pois é unha seguridade total e absoluta. Confirmar o que dixo Antón de que as vistas son magníficas, porque realmente se domina unha panorámica moi ampla de toda a bisbarra, desde a Coruña até Ferrol, en fin. Entonces, simplemente por eso xa paga a pena visitar o Monte do Gato. Para min tamén é unha maneira de despedirme do Monte do Gato no sentido de que cando fagan eses parques eólicos o Monte do Gato vai perder bastante encanto para min, porque foi un monte que eu percorrí moitas veces buscando rastros de lobos, de atopeinos, porque en tempos había lobo por ali, e tiña ese, digamos, aire salvaxe, unha zona afastada dos núcleos de poboación, nunha bisbarra como a nosa, que ten unha densidade de poboación moi alta, onde podía un disfrutar da soidade e do silencio. Moi ben, pois unha vez introducida a cuestión, María Gutiérrez Calvete presentará as persoas que van intervir nesta mesa redonda. Adiante, María. Hola, Miguel, moitas grazas. Ben, como xa escoitaste, San Miguel, o Monte do Gato é un exemplo do que está a pasar no noso país con este plan agora dos eólicos, que queren facer de toda Galiza un inmenso parque eólico, dividido en pequenos parques, chamanlles así pequenos para saltar, para furtarse ao impacto ambiental. En fin, nós pensamos que este roteiro pode ser moi representativo do que está a pasar en todo o país. Para iso temos unha mesa redonda onde convidamos a persoas con distintos puntos de vista, distintas perspectivas. Vai estar Antón Malde, que xa o conocedes, é un arqueólogo que ten colaborado con Roxín Roxal, tamén Fernando Bandín, que é un naturalista, que tamén temos colaborado en Roxín Roxal con el, Aranza González, que creo, non sei se é a primeira vez, Aranza, benvida, que é a secretaria da Comunidade de Montes Veciñal do Monte do Gato, que é un punto de vista moi interesante porque é o punto de vista da veciñanza. E, finalmente, tamén a Adela Figueroa, que xa ten tamén colaborado con Roxín Roxal e que é membro de ADEGA e
ecoloxista, bueno, non sei máis como presentarte, é conocida por todos nós. Ahora mismo imos facer unha mesa redonda poñendo todos estes diversos aspectos para ver como, bueno, como podemos artellar un discurso. Benvidas e benvidos. Moitas grazas por estar aquí con nós. Podedes comezar, vamos ver. Antón, comezas ti? Comeza dicindo ti algo así do Monte do Gato. Non se escoita, Antón. Escoitadesme agora? Escoitades? Sí, agora sí, sí. Bueno, a medio dos anos 80 do século pasado, apareceu unha nova fornada de arqueólogos que comezaron a estudar sitios distintos, non? Por exemplo, a zona de Curtis, ese foi o Filipe Criado, a zona, por exemplo, de San Vitorio, na Serra da Loa, por exemplo, ese foi outro arqueólogo, e eu, que era un pouco máis novo, comecei perto da miña casa e quedábame o Monte do Gato. Monte do Gato ven a ser un gran pelouro de granito, froito do vulcanismo, do primeiro vulcanismo que houve na Galiza, de cando se conformou Galiza, por exemplo, da época do Monte Pindo, ni máis ni menos, e quedou entre dúas grandes fallas que son ocupadas por dous ríos. Por un lado, o río Mendo e, por outro, o río Mandeo. Esta circunstancia implica que teña unhas dimensións moi reducidas, non? Que sexa apenas unha unidade xeográfica que o é, é algo compacto, homoxéneo, que sexa moi reducido, que teña unhas dimensións moi reducidas. E estas dimensións reducidas inciden en dúas cousas moi salientáveis. Por unha parte, que teña un entorno medioambiental moi ben conservado, até o de hoxe, e, por outra parte, que teña uns restos prehistóricos, neste caso tumulares, certamente de grande valor a nivel galego e a nivel europeu. Básicamente por dous motivos. Polas grandes concentracións que temos de túmulos, que nós tamén coñecemos como mámoas ou como medorras, e por esa asociación que tiñan estes túmulos cos camiños. Cos que somos dali, ben coñecemos o camiño que vai de Monte Salgueiro a Curtis. Bueno, todo ese camiño vai xalonado por mámoas, ou o camiño que vai desde Penamoura, que baixa para o Fontelo, máis ou menos, para que a xente nos poda entender, da zona de Ois, que tamén hai mámoas. E o que vimos pasado o tempo é que xunto a estes restos tumulares tan importantes, tamén había petróglifos. Petróglifos certamente de tipo clásico, como pode haber nas Rías Baixas. Grandes conxuntos como é a Fonte do Oso, o cal é moi significativo porque a xente que vai facer os petróglifos é certo que é un arte que ten unha grande perturbación, pero nos seus inicios, e estes son deses inicios, son os netos daquela xente que facía as mámoas. E vendo a dispersión entre uns e outras, vese que existe unha relación espacial. Por tanto, temos algo francamente moi significativo. Por outra parte, e isto é a nivel de introducción, o que temos é, xa digo, sabémolo por análisis que se fixeron noutros sitios moi chamativos, moi coñecidos, como a Serra do Barbanza, que cando hai 5.000, 7.000 anos se fai un túmulo, deixa enterrado un solo. Ese solo chamase paleosolo, que ven a significar algo así como solo antigo. Entonces queda fosilizado. E das análisis que se fixeron neses paleosolos, neses solos antigos,
sabemos basicamente dúas cousas, así por resumir, sabemos moitas. Por unha parte, que o tipo de solo de hai 7.000, 5.000 anos ven sendo prácticamente o mesmo, porque existe unha dificultade para crecer nestes entornos chans, é que chove moito, é que ten pois, unha pedra moi dura, como é o granito, é que ten pois, un déficit de adición de fracción orgánica, e, por outra parte, o que son as análisis de polen, que tamén son conhecidas como análisis polénicas. E, inda que o clima foi cambiando daquela para hoxe, pois máis ou menos, sabemos que as características pois veñen a ser as mesmas. Quizá mellores para o tipo de agricultura que practicaban daquela. Eran xente que a súa tecnoloxía eran machados de pedra polida, fixéronse experimentos de arqueoloxía experimental en Gran Bretaña, non podía ser noutro sitio, e dan para cortar árbores. Esas árbores finalmente se queimaban xunto ca batogueira. Entón, se podía practicar, como hai 40 anos depois da guerra, ou 70, 60, podíase practicar unha cultura de rozas, de tala e queima. É certo que os solos, finalmente, esgótanse pois o centeo, a espelta, estes cereais que son pouco exixentes nun enraizamento, estes cereais que tamén son pouco exixentes co clima, non? Que toleran moi ben a humidade e o frío, cousa, por exemplo, que non tolera moito o trigo e outros cereais que viñeron moito máis tarde, como, por exemplo, o millo. Por eso se cultiva nos vales. Digo isto porque vai ser moi interesante. Pero para aquela xente chegáballe de sobra. E outro complemento, e con isto acabo, e que se ve moi ben, era o tema da gandeiría. Cando Fernando Bandín falaba do tema do lobo, eu acordo non de neno, de mozo, de ir ali, porque pasei moito tempo andando e dormindo por ali, e vin como moitos potros pois estaban comidos por lobos. E sabemos que nesta época que esta xente dos túmulos ten o que facía os dólmenes adoitan estar dentro dos túmulos, que por exemplo, moi ben coñecido como é Dombate, a impregnación sobre a cal se fixeron as pinturas está composta, entre outras cousas, por manteiga. Entón, tiña que existir unha cabana de vacas pois bastante extensa. Sabemos que este entorno, pois, bueno, pois dá para vacas con unha boa carne, pois igual o leite pois é un pouco moi bon, pero un pouco máis escaso, pero en todo caso daba para isto. Ben, pois todo isto é o que hai que conservar. É un espazo moi pequeno, un sitio emblemático como pode ser, xa digo, a Serra do Barbanza, a Serra Faladoira, Cova da Serpe, na zona de San Vitorio. Entón, eu personalmente, eu non estou en contra en absoluto dos aeroxeneradores, para nada. Eu sou un consumidor de electricidade, tanto na nosa casa de Coirós, que temos prácticamente todo eléctrico, como tamén na Coruña. Pero, certamente, é un espazo importante, moi sensível, sobre todo moi sensível, que precisa ser tratado con mimo e non de calqueira maneira. Eso por unha parte. E por última, e con isto sí que de verdad que remato, tamén hai que atender a xente que vive ali, o que son as comunidades locais, e saber que opina a xente, como quere a xente xestionar o seu, e darlle todas as explicacións posibles. Todas. Porque eu a experiencia que teño noutros sitios é que nos, como povo, desde logo, non somos destrutores de nada. O que precisamos é que nos expliquen pois a bonanza ou porque as cousas son salientáveis. E, bom, pois se hai máis cousas, no decurso da mesa pois xa vamos comentando. Pois moitas grazas, Antón, polas túas palabras e agora doulle paso a Fernando Bandín, que nos vai dar outro punto de vista de naturalista. Boas tardes. Bueno, Antón fixo unha boa introducción sobre o que é o Monte do Gato e xa tocou varios temas. O máis importante dese cadra é que todos nós penso que non estamos ningún en oposición á enerxía eólica. É unha enerxía limpa, todos estamos de acordo en que é unha dos recursos, o vento é un recurso que temos para proveernos de enerxía limpa.
pero, como sempre, como pasou coa enerxía da hidroeléctrica das minicentrais, iso non é disculpa para utilizar esa enerxía de calquera maneira. Non é a disculpa para facer as instalacións sen ter en conta os impactos ambientais. Calquera enerxía pode ser en un determinado momento boa, pero se non se aplica como é debido, acabamos un problema. E isto, o que está pasando agora, pois pode ocorrer como que pasou no tempo do réxime anterior, coa enerxía, coa gran hidroeléctrica, que se empezaron a facer en coros por todas partes, sen ter en conta o impacto ambiental, para logo simplemente ser Galicia un país excedente de enerxía eléctrica. Xa que logo hai que ter todo isto en conta, é dicir, os impactos que vai ter esos parques eólicos e, sobre todo, tamén a necesidade realmente de empezar a encher de parques eólicos todas as serras de Galicia. Tamén comentou Antón, dicir que as comunidades veciñas teñen que ter dereito a opinar en todo isto, porque se cadra moitas dos veciños non saben que se van a instalar aeroxeneradores de 200 metros de alto a 500 metros das casas. Non saben o ruido que poden chegar a facer eses aeroxeneradores e o que pode significar estar todo o ano, día e noite, escoitando ese ruido. En canto aos valores naturais do Monte do Gato, unha das grandes ventaxas que ten, que xa explicou Antón, é a súa estrutura xeolóxica, na que non atopamos núcleos de poboación. O único son ali 4 casas en O Castelo, dunha finca dedicada a ter cabalos, e despois xa as poboacións que xa están bastante afastadas do que é o propio monte. Insisto neste tema da soidade do monte porque normalmente é moi importante para que se poidan desenvolver determinadas especies animais. Unha delas, como xa falei na introdución, era o lobo. O lobo aí tiña unha gran extensión de terreo onde poder desenvolver o seu ciclo vital con tranquilidade. En tempos había cabalos e había vacas, tiña alimento, obviamente tamén animais salvaxes como corzo, xabrín, etc. Sen estar tan cerca como en outras zonas do que son as vivendas e, por tanto, da cabana pecuaria dos veciños, non? O que sí é certo é que o Monte do Gato, é dicir, ten un hábitat tamén moi extenso que son as matogueiras. As matogueiras de toxo que están afectadas pola altitude do monte, polos ventos, polo frío, que acadan no cumio do monte pouco tamaño, pouca altura. Aí é o sitio onde as lavercas atopan un excelente lugar para aniñar, para criar. Nesta época, pois, seguimos a pasear por aí, pois as escoitamos cos seus cantos territoriais, voando a unha certa altura, a 20 ou 30 metros, marcando o territorio e alegrando a todos que podemos pasear por ali en un determinado momento. Tamén é o sitio para aves rapaces, que lamentablemente hai poucas. A principal, bueno, máis frecuente pode ser o buxato, busardo ratonero en castelán, para os que queiran coñecer a traducción. E tamén é un lugar que podría ser bastante óptimo para a tartaraña cincenta, o ilucho cenizo. Lamentablemente, tantos anos de actuación no territorio teñen pagado un peaxe e moitas destas especies aínda non están recolonizando estes territorios na medida en que poderían. Por que?
porque aparte do impacto que poden supoñer os eólicos, tamén é certo que hai xa certos impactos ambientais, como poden ser unha presenza excesiva de eucaliptos na zona alta, en zonas pobres, onde os solos son pouco profundos e a productividade é mínima. E hai eucaliptos que eu penso que non medraron nada nos últimos 20 anos, polo que teño visto recordo de ter andado, son zonas que non se cortaron e siguen tendo eucaliptos demasiado pequenos, pero ocupando un espacio que podría estar destinado a outro tipo de hábitats. E nas partes baixas, onde son máis proclives a ter aves como toda a familia de ferreiriños, que son varias especies, pois o bosque autóctono tamén está un pouco debilitado. Necesitaría reforzarse e facer unha actuación integral. Pero o máis importante do Monte do Gato creo que non é simplemente as especies que podemos atopar agora, senón a potencialidade que ten para facer un proxecto grande de restauración ambiental. Na nosa bisbarra hai moitas zonas que non podes efectuar un proxecto deste tipo porque hai núcleos de poboación moi próximos, hai vías de comunicación, dicir, non hai unha presión antrópica constante en todas partes. E a natureza que necesita para desenvolverse é un pouco de tranquilidade e de espazo. E aquí o temos. É a posibilidade de facer, xa digo, un gran proxecto de restauración ambiental. De feito, creo que foi hai máis ou menos 17 anos, no programa electoral dun partido político, nas eleccións municipais de Oza Cesura, incluía a creación dun parque natural ou un espazo natural protegido de algún tipo no Monte do Gato. Porque hai, ademais dos valores ambientais que ten e das actuacións que se podían realizar para que conseguira o óptimo ambiental, tamén temos esas posibilidades de paisaxísticas, é dicir, temos unha paisaxe moi extensa, fermosa, que pode disfrutar calquera, teríamos tamén unha zona na que a xente podería pasear tranquilamente, disfrutar do silencio, disfrutar do canto dos paxaros, isto é un condicionante importante, se tamén limitamos un pouco a presenza de motos, quads, todoterrenos, etcétera, que están facendo un uso abusivo do monte actualmente. Bueno, deixo xa aquí as cousas, seguramente despois igual me queredes facer algunha pregunta. Simplemente vou acabar con algo que me esquecía comentar, que cando eu empecé a visitar esa zona, pois había cabalos e vacas, había un vertedoiro descontrolado, onde iban os camións do lixo ali, a fortuna a descargar. Afortunadamente eso está pechado, pero en aquela época incluso as vacas, cando chegaba o camión, iban a comer no lixo. Afortunadamente todo eso está clausurado, non sei se afectou a algunha mámoa, algún túmulo funerario, pero o que sí é certo é que este monte ofrece unhas grandes posibilidades para ter gando ceibo, gando en extensivo, que faga un control do mato, que faga unha xestión ecolóxica do medio e, de paso, pois tamén favoreza as especies autóctonas que depredan tanto, o sea, que comen a carne, tanto depredan como comen a carroña dos animais mortos. É dicir, é un espazo que ten valores ambientais, valores paisaxísticos e, sobre todo, unha gran potencialidade para chegar a ser un espazo natural importante na Bisbarra. Pois moitas grazas, Fernando, polo que nos acabas de contar, e agora imos dar paso a outro punto de vista desta visión poliédrica que queremos dar do Monte do Gato, que é Aranza González, a secretaria da Comunidade de Montes Veciñais do Monte do Gato. Benvida, Aranza. Hola, boas tardes, moitas gracias por invitar e deixarnos unha ventaniña aberta que se nos escoite e se sepa da nosa problemática. E encantada de escoitar esta xente tan experta e que conoce tan ben o Monte do Gato. Pois nada, eu como veciña, a ver, non sei, podo vos centrar a miña visión
que estes proxectos que de repente nos apareceron aquí a partir do confinamento do ano pasado, empezamos a ter como monte veciñal unhas visitas dunha das empresas, concretamente viñan de parte de Grinalia, para utilizar o noso solo daquela para uns pequenos parques eólicos que nos creímos que eran 5 eólicos dun lado, 4 do outro, con unha línea activa enterrada, e que nos puxo os dentes largos porque pensamos en facer, bueno, varias cousas, os cartos, pero unha das cousas era facer un proxecto que se pensou, pois, do que acaba de comentar ahora Valdín, pois, ao mellor facer aí uns pastos comuns, e sempre que queres empezar un proxecto desos, pois, tes un problema que non tes cartos de partida. O caso é que nos lo venderon tan ben vendido caramelo que nos eses 9 eólicos dos que nadie nos informou absolutamente nada, nin de tamaño, nin de dimensión, que non iban no lado do gato 4 deles, sino que iban do lado daqui das Penas do Castelo. Pois dixemos, bueno, pois pode ser unha forma de dinamizar esta parroquia. O caso é que dixemos, vale, pois mira, 9 eólicos, que mala sorte ten a xente que yo meten ao lado das casas e que boa sorte a nosa que nos lo van a meter no monte. Eran concretamente os que están aí donde pon Milreo, eran eses 4 eólicos que están á dereita, e eran os de Rosa, que eu reconozco, eu son veciña que levo vindo aquí 18 anos, e me dou eses paseos, reconozco todos os encantos do Monte do Gato como sitio para ir a dar un paseo, ese silencio que falaban e que tal cual, estaban describindo e é tal cual, pero eu non sabía pois da valía arqueolóxica algo ia de que había mamas, pero non nin a situaba, porque hoxe en día os letreros das mamas están tapados coas silvas. Eu comprei unha casa, non vivo do campo directamente, e comprei unha casa que fai 18 anos, pero non tiña ese coñecemento tan estricto desas mamas, porque realmente ese parque xa estaba afectando bastante a esas mamas. O caso é que como comunidade aceptamos e despois deses 9 eólicos empezou a aparecer por prensa, a seguinte información que tuvemos foron outros 10 por un lado, outros 6 por outro, pois o que aparecía aí nese mapa. Todos esos parques eólicos que se ven, pois son o parque eólico de Fontella, que é o dos puntos azules, cada punto é un aeroxenerador. Ese, como vedes, está situado este mapa sobre o mapa da Reserva da Biosfera, porque o parque eólico é o corazón da Reserva da Biosfera, é dicir, o núcleo da reserva é o que está sombreado de rosa nese mapa. E como podedes ver, aquí eso de cuidar o medio ambiente e todas esas banderas que se poñen de ecolóxicos e de que van con enerxías alternativas e cando ves isto, pois te asustas. É dicir, entonces esta xente que vai a intentar montar un sistema de enerxía para protexelo ao medio ambiente, o día que teña montado o seu sistema, se cargou o medio ambiente. E aí se ve, pois, todos os que están postos, é toda a zona núcleo e a zona tampón da Reserva da Biosfera, que se meten a dereito, é dicir, eses puntos azules están nas brañas do Deo, un LIC, con unha categoría metido na ampliación da red Natura, vamos, non lle falta de nada ao Monte do Gato, a nivel arqueolóxico, a nivel patrimonio cultural, a nivel patrimonio natural, e despois estamos os patrimonios personales, os veciños, é dicir, vivimos, son monte, pero como ben sabedes, o Monte do Gato ten unha zona que é moi ladeira, moi inclinada, e entonces, en línea recta, estos parques, claro, se vas de paseo non ves eses núcleos, eu vivo vivo aquí, aí non sei explicar, nese mapa, bueno, aí no medio do meollo, por donde pon Milreo, máis ou menos. Pois esas aldeas que se vas a visitar o Monte do Gato non as ves porque te metes polos camiños e é todo soledad, se ves á dereita da ladeira, pois somos 28 núcleos, en torno a 190 e tantas personas que nos van a deixar pois macroeólicos desos de 200 metros, dos que nadie nos contou nada, porque claro, nos presentaron eses 9 eólicos, que pensábamos que eran eólicos normales e corrientes, hasta que cando saliu este terceiro parque de 10 eólicos máis, xa nos puxemos a buscar, xa apareceron os estudios de impacto ambiental, os que nos era moi difícil acceder, é dicir, para min unha palabra que envolve todos estes macroproxectos é a desinformación, non interesa que estemos interesados de nada,
que nos ten que dar información, dicen que tampouco están interesados, porque non a primeira, claro, a quen te diriges, pois ao teu concello, preguntas e te din que non saben nada, cando estamos xa nunha fase avanzada onde todo isto xa está presentado na Consellería de Industria, xa pasou todos os filtros de medio ambiente. Bueno, é tremendo, é dicir, son un montón de cousas que levamos un mes asimilando conceptos que nos costa moito, pero todo preguntando, outra xente de outras plataformas e unha desinformación total. Desinformación xa non desinformación, ocultismo, é dicir, xa non é que non nos informen, é que nos esconden a información. Porque eso, estudios de impacto ambiental, documentos de inicio que son anteriores aos estudios, non aparece nada. Ahora mismo, o parque é tremendo, pero é que este parque, falabades antes da Cova da Serpe, porque resulta que tamén van tocar o lic da Cova da Serpe. É dicir, ven unha línea de alta desde a Cova da Serpe ao Gato, e do Gato a Begondo. Pois ese ahora mismo é un proxecto que ten que estar por algunha consellería e que non damos chegado a él. É dicir, é unha cousa, non sei, non sabemos que pode haber detrás de todo isto para que se esconda tanta información. As afeccións dos veciños, pois son de todo tipo, porque como vedes, aí están dibujados os puntos e hai dibujadas unhas poligonais. Esta xente que pide permisos non pide permiso para os eólicos, pide permiso para a poligonal. Cada permiso destos lles autoriza, por exemplo, ahora mismo acaba de pasar o do Gato propiamente dito, que é o que está aí, o cuadrado amarillo. Pois ese cuadrado amarillo son 486 hectáreas que se consiguen pasar este último filtro no que están, non van a usar esas 70 solo onde están os puntos rosas. Quedalles permiso para usar ese suelo queda calificado. É dicir, o Monte do Gato, vedes que entre as poligonales cubren todo o Monte do Gato, vai a ser un parque industrial, un suelo de protección enerxética, donde eles van a poder, xa van a ter todos os permisos para calquer instalación enerxética, ir ali e dicirlle ao propietario, sea Monte Común, sea propietario particular, queres que te pague algo por isto? Sí, non queres? Pois tes propio. É dicir, o permiso xa o están conseguindo agora. E aí suman, pois, ao mellor, non sei, pero 2.000 ou 3.000 hectáreas. É o que é o Monte do Gato en sí. Entonces, bueno, pois somos uns veciños que estamos, nos pillou isto de sopetón, queremos loitar polo noso monte, sabemos que loitamos contra gigantes, pero tamén nos parece que se non se intenta non se consigue. Hai que organizarse, como monte veciñal tiñamos un grupo, pero claro, hai que desdecirte do que te dixeche porque te engañaron, empezar a arrancar. Certo é que en isto a xente sí está, os veciños, claro, é unha afección moi directa, porque o do ruído, cando nos xa ahora somos conscientes que son 200 metros, sabemos que vamos a ter os efectos de ruídos, de sombras, as propias luces que lles poñen pola noite, é dicir, vamos quedar rodeados de 40 macroeólicos, cada un con 3 luces, que, polo que nos din, claro, unha cousa é velas no monte a lo lonxe ou velas aquí. Eu teño un a 800 metros, outro a 1000 da casa, é dicir, como se tuviéramos faros ao lado da casa. E non sei, é dicir, é todo tremendo, a ilegalidade máis grande é a que xa comentaron algúns dos compañeiros, é dicir, se tratan dun macro proxecto de 200 megavatios en 40 macroeólicos que tería que ir directamente ao Ministerio de Transición Ecolóxica, pero que non lo fragmentaron nestes 6 cachos e así pasan toda unha consellería. E entonces, bueno, pois estamos aí peleando, presentando alegacións aos que nos enteramos para poder intentar frenar isto. E pouco máis podo decir, é dicir, todo, corroborar todo o que dixestes, o do lobo, aquí siga habendo lobo, hai veciños que están pedindo indemnizacións, os que siga habendo pois, vacas aí no Monte do Gato, a esa xente aínda este ano ten solicitudes para indemnización por daños do lobo, o lobo, por sorte, sigue vindo ao Monte do Gato, temos o aguilucho cenizo, eu dou fe que este ano xa o vin fundar un paseo e o conozco moi ben, eu veño de Ourense, e ali abunda e o diferencio do Miñato e a mí me din nos estudios de impacto ambiental que fai 3 anos que estiveron facendo observacións e non o viron e eu dou fe que esta primavera o aguilucho cenizo está no Monte do Gato.
E como eso, mil cousas, temos unha planta carnívora desas que veñen desde fai 4.000, 5.000 anos, que tamén está nos penedos de Balló e está ali, que a pode ir a ver calquera, e eso non aparece en ningún estudio de impacto ambiental. Entón, bueno, pues temos moita indignación porque se nos ignora, se nos considera nada. Outro día escoitábamos unhas declaracións nun programa da radio do presidente da patronal dos eólicos que decía que se os veciños non queren, non vai haber Monte do Gato. Pois eu podolles decir que os veciños ahora aquí non queren. Non levamos recollidas 600 firmas, estamos organizando unha plataforma e os veciños desta zona non queremos macroparque. Non nos importaría ter unhas enerxías alternativas que quitaran as líneas de alta que hai e que con 2 postes máis pequenos, é certo, nos montes do Castelo hai zonas nas que se podrían poñer uns eólicos para autoabastecernos e eliminar líneas, non poñer máis para xenerar unha enerxía que van a exportar e que van a vender e que se están beneficiando dunhas leis que porque son proxectos de utilidade pública cando é para beneficio dunhas empresas que van a vender e exportar e beneficio propio e único e absoluto. Entón, bueno, pues estamos así como medio colapsados, medio organizándonos e pelexando polo Monte do Gato. Pois moitísimas gracias. Non sei se máis gracias, adiante hai preguntas, hai algunha cousa. Despois, ao final, agora mesmo estábamos presentando a todas as visións diferentes sobre o Monte do Gato. Agora mesmo temos a última ponente, Adela Figueroa, que xa ten colaborado algunha vez con nós. Hola, Adela. Adela é de Adega, é escritora, ecoloxista e, bueno, non sei que máis dicir de Adela. Benvida, Adela. Contanos o que che pareza. Ben, antes de máis, obrigadísima por me terdes convidado aquí a esta reunión. Tamén digo, emocionada por escoitar a Aranza e agradecida tamén pola información que ten dado o meu amigo Malde, que tanto nos axudou tamén no Castro de Remonde, que ten traballado tanto ali, e tamén Brandín, que tamén deu unha información interesantísima. Ben, entón, moito obrigada a todas. Aranza, non desesperes que, a ver, se non se loita, non se gaña. Se se loita, pode-se gañar. Así que, veña, avante toda. Vamos alá. Ben, entón, eu presentei aí, teño aí un PowerPoint que podíamos así, se acaso, se Miguel podía pôr para que se mirase, porque o meu título é, en realidade, isto é unha invasión do gran capital baixo a forma de muiños. Vamos, temos aí, foi unha cuestión de infraestructura, que o sinal de Adega tapa aí, pero sabedes que pon en forma de muiños. E iso que é o asalto ás montañas. E eu sempre digo as nosas sagradas montañas, porque as montañas son lugares sagrados. E outro día tamén dicei Aranza, escutei a directora xeral, e eu vou dicir así tranquilamente, unha sinvergoña, porque está cobrando de todos nós, e dixo algo que a min deixoume patidifusa. Dixo, bueno, claro, porque como ali non hai nada, anda, carai, e esa señora cobra de ser directora xeral de industria. Ali non hai nada. Hai mamas, hai especies protegidas, como todos vos explicastes. E hai unha cousa importantísima que esta xente non quere contemplar, que son os servicios ecosistémicos. A terra non é unha cousa fragmentada, como eles están intentando fragmentar os parques eólicos para zafar a lei que eles propios facen. Non, a terra non é fragmentada, a terra é un todo. Aranza moi ben dixo que ali había brañas, e que as brañas son sagradas, porque as brañas son acúmulos de auga, depósitos de auga e de moita bichería e de moita biodiversidade que fan o seu papel e que cumpren un papel importantísimo. Quedémonos con esa palabra, servicios ecosistémicos, porque nós non podemos fragmentar as brañas nin fragmentar a terra, porque os vales e as veigas dos ribeiros mantéñense precisamente por esa
por esas augas que se acumulan nas montañas e que van poquinho a pouco escoando montaña abaixo, e polos cabalos salvaxes e polas vacas salvaxes que se poden poñer aí, que no fondo tamén están abonando, están facilitando que poida vivir outros seres vivos. Entón, os ecosistemas, cuantos máis complexos, máis maduros, máis resistentes e máis ricos son e máis nos amortiguan dos cambios climáticos, dos avatares que a vida vai poñendo pouco a pouco. Ben, entón vou pasar ao tema por decir que é iso do asalto. Nos en Adega xa hai máis de 2 meses fixemos unha mesa redonda que é tocar a rebato polo territorio, titulábase así, hai que tocar a rebato polo territorio, porque isto é unha invasión como se dixéramos os estertores do capitalismo que invaden todo en donde encontran. Ahora estamos tratando de parques eólicos, en Adega hai outro grupo de traballo que está sobre eucaliptización, pero podíamos facer grupos de traballo sobre os ríos, en fin, pero en este momento hai 2 ameazas urxentísimas e potentes que son os parques eólicos e máis a eucaliptización. Nós estamos agora no dos parques eólicos. E a pregunta que eu me fago, porque porque si, sendo as enerxías alternativas, evidentemente, unha grupo ecologista ten que estar a favor das enerxías alternativas, pero Aranza explicou tamén moi ben unha cousa. Unha cousa son sacar enerxía do vento para unha cooperativa, para unha comunidade, para un grupo que está controlando eles propios esas enerxías, e outra cousa é vir aquí de asalto, como se fose a tila, asaltar as nosas sagradas montañas para producir unha enerxía que en Galiza non necesitamos. Podes ir pasando, Miguel, si queres. Temos aí o mapa, porque vamos pasar directamente ao mapa do que é a Cordillera Cantábrica. Mirade, este mapa prepararono a plataforma en defensa da Cordillera Cantábrica. En Adega estamos traballando en conxunto con todos eses grupos que están traballando, sobre todo no norte, porque se nos estendemos máis tamén, a veces o que moito abarca pouco apreta, pero sabemos que os problemas máis ou menos ven sendo os mesmos. Pero fixaivos o que están facendo, sobre todo con Galiza, non? Con Galiza, vedes aí en vermello, os azuis son os que están instalados, en vermello son os que están ameazando. Ben, entón iso nos leva a definir unha cuestión que se chaman zonas de sacrificio. Zonas de sacrificio para que outros lugares teñan o seu medio ambiente, a súa paisaxe, os seus servicios ecosistémicos e a nosa enerxía. E iso non pode ser, porque nós non só aguantamos cos parques eólicos, é que cando se pon eses macroestructuras que, como ben dixestes vos xa, máis de 200 metros de altura, imaginai-vos en riba da montaña máis alta de Galiza, de Trevinca, imaginai-vos, ademais, un mamotreto de 200 metros. Están alterando todo, levantando as montañas e, por outro lado, arrasándoas. Moi ben, aí falaste desde a Cova da Serpe. Eu, diante de min, estaban para poñer a dinamita na cova da Serra da Cova da Serpe, porque no plano que eles fixeran nos seus escritorios, a zapata do eólico iba ali, cadraba ali, e que importaba que ali houvese un lugar emblemático que era a cova, a que lle dá nome a toda a Cova da Serpe. Ben, aí foron razonables, fomos ali, falamos con eles, dixémonos, aquí teñen que levantar esta dinamita, non a poden pôr, bueno, puseron a 15 metros un pouco máis para lo. Ben, polo menos a Cova da Serra da Cova da Serpe aínda está no seu lugar. Pero eu, diante de min, no Monte Iridio, vin como un camión, unha pá, destruía unha mama do fial que estaba catalogada, e o arqueólogo pagado pola empresa decía, como ali non se sabe se hai mama ou non hai mama. Son unhas asaltadores, son atilas, e hai nos que considerar así. Eu, como vedes, son bastante emotiva, pero creo que hai que ser emotivo, porque a isto hai que lle por todo o corazón que teñamos, porque nos levan a nosa terra. Os campos eólicos, como tamén citástedes a entrevista que se fixo na SER en Coruña, que foi moi boa, moi ben montada, a directora xeral ali, bueno, fixo un papel feísimo e moi malo, e tamén o presidente da Asociación dos Eólicos, pero en cambio
había o ecoloxista, non me acordo como se chama, pero definiu as ventoiñas, que dice, eu chamolle ventoiñas, é unha maneira de chamar, é a miña persoal, vai, pero definiu eso, as ventoiñas, como grandes trituradores, e en realidade definiu como campos de sacrificio, porque se tú cruzas toda esa terra desas ventoiñas que teñen 200 metros de altura contando as aspas, tú estás facendo un dano tremendo ao ambiente, porque primeiro, para fixar eses monstruos, hai que facer un furado na terra enorme para poñer as zapatas, para que aguanten dese mastro. Pero que ese mastro, además, terma dunhas aspas que están xirando. E se non temos unha só, que temos, como moi ben dixo Aranza, os enganos, temos todo pragado de ventoiñas, iso é campos de exterminio, son campos de exterminio das aves. E logo, claro, alterar de tal maneira o chan, o solo, tamén toda a flora e a fauna que pode haber aí vaise ver danada, como aí dixestes, igual era unha drosera, porque as droseras acostuman a vivir nas zonas brañosas e de zonas de alta montaña, que fan o seu papel tamén. Entón, iso é campos de exterminio. E temos que empezar a chamarlles así. Quedémonos coa palabra zonas de sacrificio, que somos nós, ou fomos escollidos como zonas de sacrificio, e quedémonos coa definición de campos de exterminio, e quedémonos tamén coa definición de servicios ecosistémicos, que son imprescindibles para que a Terra funcione. Entón, pode ser compatible? E eu digo non, o sinto moito, non, non e non. Nas montañas non se pode pôr ni un só ventoiña máis. As que hai chegan abondo. Sigue pasando, Miguel, se faz o favor. As que hai chegan abondo. Aí está o mapa que, bueno, temos na páxina de Adega, só dedicado a Galiza, non? Que están en azul, en vermello e en amarelo. Son as que xa están, os que están en proxecto e os que están anunciados. Bueno, como vedes, todo o noso territorio é unha zona de sacrificio e as nosas montañas transformanse en campos de exterminio. Sigue, por favor, Miguel. Miguel, sigue pasando. Ben, reitero, aí estamos os que son operativos, que son os que están en negro, pero temos aí en vermello os que están solicitados. É que non queda un curruncho, non queda un espacio. E eu digo que non son compatibles, e punto e final, e non poden poñer ni un solo máis. Sigue, por favor. Ben, e por que digo isto? Porque miraivos quen produce enerxía alternativa en España, quen é? Castilla é a primeira produtora, pero dadevos conta que Castela León é tan grande como todo Portugal e ten 2 millóns de habitantes. Pero Galiza, que, bueno, nós agora perdemos densidade de poboación, pero de toda a vida, e cando estudiaba no colexio, Galiza era o lugar de España que tiña maior densidade de poboación, porque aquí tiñamos unha terra moi vizosa que era capaz de alimentar a moita xente. Bueno, non vamos a analizar a historia, pero aí vemos que estamos de segundos. E mira en Madrid, que produce? Ai, moi ben, ou seja, que nós estamos producindo enerxía eólica destrozando. Eso é antes do que está proxetado. Imaginai-vos eso que tendes aí, é antes do que está proxetado. Xa estamos aquí no ano 2019. Entón, resulta que todo iso necesita, ademais, unhas vías de evacuación. Polo tanto, unhas liñas de alta tensión que colaboran tamén no destrozo do territorio, por onde pasa unha liña de alta tensión, hai que deixar debaixo desa liña de alta tensión, hai que deixar un espacio grande, os bosques quedan, hai que cortar as carballeiras. Se alguén tuvo unha ilusión como unha socia nosa daqui de Outeiro de Rei, que lle collen, tiña un bosque que lle deixou o seu avó e que estaba toda contenta porque aí tiñan carballos e o deixaban a seu aire e non lle tocaban, só era para pasear por el. Aí agora colle a liña de alta tensión que pasa polo medio do bosque, alá se vai a carballeira. Pero, bueno, isto que é? Isto é un asalto, isto é un roubo, porque realmente non sigue pasando, Miguel, por favor. Nós realmente necesitamos toda esa enerxía que Galicia produce. Mirá, isto está sacado de La Voz de Galicia, que, como vedes, non é sospeitoso de ser uns revolucionarios. Ben, pero a mí me pareceu que a imaxe era terrible, porque é un corazón, non? Pero que están os parques eólicos, máis todas
as liñas de alta tensión que son de evacuación. Fixaivos, se vos se vos ocurre metervos na rede eléctrica española, que ten unha páxina de rede eléctrica española, todas as liñas son de saída. Aquí non entra nada, aquí producímoslo todo. Entón, somos zona de sacrificio. Non escolléronos para ser zona de sacrificio. Sigue, por favor, Miguel. Sigue, Miguel. Ben, aí está, da voz de Galicia, la paradoja gallega. Miraivos, producir máis enerxía que a que consome Madrid. Nós somos 2 millóns e pico, estábamos en 3 millóns, vamos recuando. Bueno, pero Madrid ten, a Comunidade de Madrid, só a cidade ten 6 millóns, a Comunidade ten moitos máis. E resulta que a renta per cápita en Madrid é unha das máis altas de España. Ai, que ben, entón lles baixanlles os impuestos ali. Que graciosos. A eles baixanlles os impuestos e a nos poñen os eólicos. Iso non se chama solidaridade. Eso se chama cara dura e nada máis. Eso non pode ser. Ese desaxuste territorial non se pode consentir e non podemos consentilo. Veña, sigue, por favor, Miguel. Porque eu... Ben, fixadevos, e aquí temos a electricidade barata? Pois non, mirai, somos do Estado que máis pagamos, porque sobre a tarifa eléctrica como as eléctricas en Galiza teñen que pagar a tasa por os ríos, o que se chama a tasa eólica, bueno, é outro nome, pero non me sai agora, xa me entendéis, polas ventoíñas e máis polos ríos que colocan nos concellos. En principio teñen que pagar o canon eólico. Ai, sí, pero como pagan o canon eólico, a Xunta de Galiza nos ponnos os impuestos máximos que se poden poñer no recibo da luz. Isto está fornecido porque eu estou apuntada a unha cooperativa eléctrica que me deixa a electricidade un poquinho máis barata e é unha cooperativa. Ben, chamase a nosa enerxía. Entón, iso forneceronme eles, ese mapa. Ben, polo tanto, como vedes, oye, é unha sinvergonzada o que están facendo con nós, non? Veña, si pasa, Miguel, por favor. Ben, entón, que alternativas hai? Porque, moi ben, non hai que andar a chorar. Chorar non vale para nada. Hai que saber de onde veñen os paus, que é o que temos e qual é o noso problema. Ben, de onde veñen os paus está máis ben está aclarado, das multinacionais e do sistema económico internacional, que é un capitalismo que está desbordado e que está facendo predación da terra en todo e que non vai deixar nada atrás de sí. Ben, pero iso hai no que parar. E entón, como se podería parar? Bueno, pois nós, como asociación, como ADEGA, estamos en todas as plataformas que podemos estar. As plataformas reivindicativas. Entre outras, por exemplo, cito aí Aliente. Aliente é unha plataforma que colle toda a Cordilleira Cantábrica, o Bierzo, porque a xente do Bierzo está peleando moi ben e estamos íntimamente traballando tamén con eles, hasta Galicia. Eles consentiron, porque en principio sería Cordillera Cantábrica, pero consentiron que tamén entrase toda Galicia hasta a Costa da Morte, é dicir, hasta a costa, aínda que teóricamente podía non ser considerada como Cordillera Cantábrica, pero entramos, a ADEGA entrou dicindo que a ADEGA é de toda Galiza, e entón estamos aí na alianza enerxética, porque esa alianza sería para asesoramento, para ter abogados, para ter un asesoramento legal para defender a paisanaxe, aos veciños e a defender a terra, sobre todo. Sigue, por favor. Ben, bueno, eso é un folletito que a mí me pareceu moi bonito. Eu puxeno porque é bonito tamén, non? Eólico sí, mas non así. Ben, bueno, xa máis ou menos xa fomos dicindo, aí está escrito en letra, e xa fomos dicindo. Bueno, seguimos para adiante, Miguel. Vale, nós en ADEGA, na nosa páxina, puxemos este texto que non está completo, pero vades ali a páxina e o mirades se queréis. Actúa contra a invasión eólica de Galiza, o ambiente galego necesita da túa axuda. É un chamado, como dixemos ao principio, fixemos o arrebato polo territorio xa hai como 2, 3 meses, non me acordo cando foi. E este é un chamado, por favor, que nos unamos todos, que deixemos as nosas pequenas diferencias que non teñen que ver. Agora é a terra que nos chama. Agora témonos que unir todos. E entón, actúa
cada un, nos pedimos que actúe cada un según as súas posibilidades. Entón, aí fixemos como unha enquisa nas cousas en que poderías axudar. Pois, un di, pois, dando información, outro pode decir, pois, contando o que pasa, outro pode decir, eu son un experto, eu son un guarda forestal, eu son o que sexa, non? Entón, cada un que poida, pois, que vaya, porque así, desa maneira, nos iríamos facendo unha ficha que, desde logo, evidentemente, iríamola partillar con todos os grupos ecologistas, porque pensamos que neste momento temos que estar unidos todos. Sigue, por favor, Miguel. Ben, me parece que non hai máis, o que? Xa non hai, si, bueno, nada, xa non hai máis. Ben, entón eu diría, que alternativas poderíamos propor? Ben, eu xa digo, xa a miña opinión persoal é que non hai compatibilidade. É compatible poñer parques eólicos nas montañas? Non. O sinto moito, non. Non hai macros parques eólicos que sexan compatibles con que as montañas continúen a facer os servicios ecolóxicos que son imprescindibles para o bon funcionamento dos ecosistemas. Non hai compatibilidade, menos con estes macroparques. E xa digo, o que apuntou Aranza está moi ben. Pequenas cooperativas de produción, por exemplo, sabéis que Zara, pois ali en Arteixo ten a súa ventoíña, é unha ventoíña pequeniña que non molesta a ninguén, que ten encima das súas estruturas. Entón, que se nos pode ocurrir? Pois mire, en Galicia eu mirei na páxina de Industria, e ali na páxina de Industria dice que Galiza está dotada con máis de 110 polígonos industriais, comerciais e de servicios situados nas 4 provincias galegas, con unha superficie que supera os 47 millóns de metros cuadrados. Pois aí teñen onde poñer as ventoíñas. Aí xa están, xa son parques industriais. Aí non van, xa se está alterado o ecosistema, pois, bueno, pois xa está alterado polas naves industriais. Ben, e ainda habería que mirar que teñen que estar suficientemente separados uns dos outros e non ser tan grandes, que sempre pode haber paxariños e pode haber aves que poden danar. Pero, bueno, aí temos unha alternativa. Que me van decir as multinacionais? Ai, é que aí dá menos. Ai, pois se aí dá menos, o que ten que mirar é que nós estamos moi acostumados. Oi, Miguel, se ves que me paso, córtame, porque eu emocionome e empezo a falar, porque teño as miñas ideas como moi claras, non do que se debe facer. Ben, hai unha cuestión que nunca se continuar sen contabiliza. problema, non hai problema, Adela. Hai unha cuestión que a mí me parece importantísimo que nunca se contabiliza neste modelo económico industrial que está instaurado a nivel terrestre. E é que en toda empresa, meu pai era empresario e tiña debe e haber. No debe eran os gastos da empresa e no haber era o que gañaba, non? Ben, pero aquí no debe non se coloca destrucción de brañas, destrucción de mámoas, perda de servicios ecosistémicos, morte de aves, é dicir, os danos ambientais non se colocan no debe, e hai nos que colocar no debe. Entón, os custos dunha empresa, que pode decir é que eu, se coloco a miña ventoíña nun parque industrial, pero aí saco pouco aire, pero mire que se usted quere colocarme no ribo do monte, me ten que pagar perda de servicios ecosistémicos, me ten que pagar perda de biodiversidade, me ten que pagar, é dicir, eu non vou á casa de ninguén a collerlles os móveis para con eles facer un comercio e que me dé gratuitos, eso é roubar. Entón, estas grandes empresas o que se está permitindo é que nos rouben ao común. E iso que temos que ter conciencia todos nós, de que o común é de todos. E se non lo furtan, non lo están roubando. E iso hai que poñelo tamén en forma de leis. Entón, por exemplo, a Plataforma de Defensa da Cordillera Cantábrica xa presentou un recurso a procedimento de avaliación ambiental para o Ministerio da Transición Ecolóxica, para toda a implantación dos parques das enerxías alternativas, das enerxías sustentáveis, a instalación de parques. Hai que ir á base, hai que ir ao inicio. Tamén hai que reclamar en Europa, porque eles, os grandes empresarios, os fondos de New Generation,
que se están poñendo para unha reactivación económica, para que eles queren recuperar o que había antes da pandemia e non sei que quererán recuperar tamén o que había antes nos bosques galegos, non, porque xa o destrozaron. Entón, para recuperar ese modelo económico, eles inventaron os fondos de New Generation. Moi ben, pois eses fondos económicos están nos levando as mesmas empresas que eran responsables de ter destrozado a atmosfera común, a atmosfera que é de todos nós, coas enerxías que era queimando carbón e petróleo. Bueno, pois as mesmas empresas son as que agora estánse aproveitando porque, como moi ben explicastedes, un macroparque que se fragmenta en pequenas unidades de 50 megavatios, pois entón pode ser tramitado pola Xunta de Galiza e como a Xunta de Galiza tamén é máis coladera, pois aquí vai. Tamén temos que pedir que se amplíe a Rede Natura 2000, porque en Galiza sacouse unha norma despois de 2007 que en Rede Natura non se poden pôr eólicos. Ben, pero como a Rede Natura Galega é un 12% da superficie, estaba proxectada para que fose hasta o 15%, mirade que miseria, cando a media española anda sobre o 30%, ora estou dicindo de memoria, non teño dato aquí, pero anda sobre entre o 25% e o 30% na media española e en Europa está moitísimo máis alta. Entón, nós temos moi pouco terreno protegido. As cepas en Galiza, a cepa, a zona de especial protección de aves, só significan o 2% do territorio, cando en algunhas zonas da Península Ibérica xa chegan teño aquí o dato, ao 30%, chegan en algunhas comunidades españolas, e ten que ser, porque nós temos que cuidar dos nosos compañeiros de viaxe, dos nosos compañeiros da terra. Entón, eu tamén quería dicirvos que, por exemplo, o manifesto de Aliente que nós suscribemos, que non se poderían por parques eólicos, serían zonas de exclusión, espacios declarados Rede Natura, como en Galicia, pero hai que ampliar, porque hai que ampliar a 500, hasta o 15% como mínimo. Pero fixaivos, moitos destes parques eólicos colócanos no limite de Rede Natura 2 que está pegado á Rede Natura 2000, é o efecto, é como se estuvesen. Ámbitos de aplicación dos planes de conservación e xestión de especies amenazadas, aí non se podería poñer parques eólicos. En zonas de importancia para os mamíferos, zonas porque o oso, por exemplo, o oso está xa chegando ao Monte Iribio, por exemplo, xa teñamos, gracias a entre os grupos ecoloxistas, a Adega gañou ese pleito, pero tamén foi pola Asociación de Defensa do Urso asturiana, tamén apoiou moito, porque o urso estaba entrando tamén xa no Monte Iribio, o sea que hai que ir buscando tamén cousiñas para poderlos rexeitar. Tamén reservas da biosfera, e que nós como estamos nomeando reserva da biosfera a Ribeira Sacra, e resulta que nos cumis van poñer todo cheo de eólicos. Como se vai manter iso? Eso non ten razón de ser, non pode ser. As reservas da biosfera, Lugo toda ela, a provincia de Lugo toda ela é unha reserva da biosfera, e como moi ben dixo Aranza, dixo, pero sin zonas núcleo, quérenos pôr en zonas núcleo. Ben, entón, paisaxes sobresaíntes tampouco, o sea, imaginade que en riba do Pedregal de Irimia, que é unha zona estenlleira, unha zona simbólica para a mitoloxía galega, e en riba está coroada dun parque eólico, non é macro, é pequeniño, pero non tiña que estar ali, porque está alterando, ademais, as nacentes do propio Pedregal, é dicir, a nacente do río Miño. Todas as áreas recoñecidas como de alta sensibilidade ou zonificación ambiental para a instalación de enerxías renovables diseñadas polo Ministerio de Transición Ecolóxica. É dicir, se o propio Ministerio de Transición Ecolóxica designa zonas que son de alta sensibilidade, pois, lóxicamente, aí non debe de deixar poñer parques eólicos, e todas as áreas importantes para especies catalogadas sensibles. Non deberían de ser, non se deben de poñer parques eólicos. E nós, en base a isto, pois estamos reunindo incluso fondos económicos, porque para poder litigar pola vía judicial, pois iso non é gratuito, non é barato. Entón, nós o que estamos tratando é de organizarnos
para que haxa, entre todos, xuntarmos diñeiro, está pensándose facer un crowdfunding tamén, para ter como un fondo, igual que cando, non sei se os lembrades, bueno, non vos lembrades, pero na historia non lo conta, cando os obreiros empezaron coas loitas obreiras, pois acabaron facendo unha caixa de resistencia porque era a única maneira que podían manter unha folga xeral. Bueno, pois nós o que temos que plantexalo tamén é iso como unha caixa de resistencia. Temos que ter un fondo económico para podermos litigar, para poder ir contra, en este caso, contra o Ministerio ou tamén contra a Xunta de Galiza. Eu quería explicar, por exemplo, hai zonas como Muras, que é a zona onde máis eólicos hai por metro cuadrado é Muras, e ainda lles van poñer outro. Bueno, pois Muras, que lle subvenciona a seus veciños do Concello, lle subvencionalles o recibo da luz, que non pode pagárllelo, que non o pode pagar, porque por lei non pode, pero entón, ao darles esa subvención, eles teñen que declaralo como un ingreso en Facenda, o seja que, ben, pois aínda así, Muras non deixa de perder poboación, así que eu non sei que riqueza traen os parques eólicos. O que podía ser se unha empresa, imagínate, por exemplo, unha empresa, unha cooperativa, como poño Feiraco, pero non é por facerlles anuncio. Imagínate que xa que é unha cooperativa e dice, bueno, pois nós temos o noso propio parque eólico porque somos autosuficientes enerxéticamente. Iso está moi ben. Nos apoiamos a soberanía enerxética. Nos apoiamos a autosuficiencia, a que se facilite que as casas particulares posan ter placas solares no seu tellado. Pero apoiamos tamén o que se chama a Rede Eléctrica Española, dice na súa páxina que está a filosofía de fondo que ten é a da solidaridade estatal. Quere decir que se unha cidade ou un lugar non produce enerxía eólica, enerxía eléctrica, que non por iso vai deixar de ter luz. Evidentemente, eu son partidaria diso, pero tamén son partidaria de que as perdas por transporte tamén se nos compensen. E entón, bueno, xa máis ou menos me expliquei. Entón, moitas gracias a todos por escoitarme. Moitas gracias por decir tantas cousas e tan interesantes. Eu quería chegar e deixamos paso ás dúbidas. Sí, estabas facendo referencia aos postos de traballo, non? Estabas contando o caso de Muros, estabas facendo referencia aos postos de traballo, etc. Eu, antes de empezar con esta mesa redonda, estive consultando as páxinas web das dúas empresas, a de Greenalia e da Galenergy, non? Sí, eso que me esqueceu de decirlo. Concretamente na de Greenalia, eu non son quen para poñer en dúbida estes datos, non? Que van facer un investimento de 23 millóns de euros e que van xerar 250 empregos. 250 empregos. Bueno, miña mãe decía unha cousa que era sabia. De dinero e santidad, la mitad de la mitad. Entón, eu diría... Non sei se temos argumentos como para facer un parque eólico, para podelo construir... Evidentemente, no momento da instalación, sí, claro. Para podelo construir, hai que abrir uns camiños de 6 metros de ancho máis 5 de exclusión de cada lado, que teñen que ir polo monte adiante con máquinas, e despois tamén hai que facer unha serie de labouras, evidentemente. Despois tamén, claro, os propios fustes, as aspas e todo iso tamén se fabrican en certos lugares. Iso sí se contabiliza tamén, claro. Pero, en todo caso, serían os empregos puntuais dese momento, non? Pero son, sí, calquera empregado dependente te dice que un macroparque eólico, xe como están automatizados, con 2 personas, 3 personas que revisen a estrutura, de vez en cuando chega. De feito, te vou dar un dato que quizá había unha inspectora de ciencias que en tempos que era moi amiga miña. Perdón un segundiño que te vou interrumpir. Vou darlle paso a todos os poñentes, vale, por si teñen algo. Perdón, era simplemente dar este dato. Sí, non, sigues falando agora, pero vou por exemplo, para avisar de que van a aparecer en pantalla. Perdón. Todos. E seguimos falando entre todos e empezamos xa dentro de un pouquiño, cando remates ti, empezamos a responder as preguntas, que temos un debate interesante aquí no chat, Veña. Bueno, pois pretendíase poñer un FP en Cedeira, precisamente pensando
un FP especializado nos muiños, o sea, o que sería a enerxía eólica. Non foi adiante. É que non hai, o sea, realmente non hai traballo para todas para o que podes producir debería, en Galicia debería de haber FPs disso por todas partes, non? Formación profesional, porque, lóxicamente, temos máis que en ningún sitio. E, sin embargo, xa vedes que eso non foi para adiante. Entón, non funciona, porque non absorbe aos postos de traballo. Iso é unha falacia. Ademais, eu tamén digo, eu son ecoloxista. Eu, na miña casa, quero que este como debe de estar. E que non me veñan roubar os muebles. E eles están me roubando os meus muebles. Moi ben, creo que teño aquí a Antón Malde como se quixera compartir unha pantalla. É así, Antón? Sí, sí. Moi ben. Pois cando ti queiras, que creo que tes algo que dicir. Pois dalle aí. Doulle, pero de momento non temos Pois nada. dalle, sí. Eu supoño que ya gustará a Aranza. Ainda non o vemos. Non sei por que non se ve. Bien, vale, si acaba de ver agora nun momentiño, Antón. Vale. Vamos a ver. Bueno, en todo caso, podes nos ir contando o que nos ibas dicir. Ben, eu fío tamén de cousas que comentou Curra e cousas que tamén que aparecen no chat, non? Eu creo que hai algo que non nos debemos despistar, que é o ben común. O sea, o ben que de todos. E o ben común ten polas dúas partes, ten as montañas sagradas, pero ten tamén a plusvalía económica que ten que chegar iso. O sea, nos, para ben e para mal, e sempre foi así. Os prehistóricos tamén causaron catástrofes ambientais, En Gran Bretaña hai sitios que non se poden habitar por culpa da xente do Calcolítico, O sea, non é ninguna broma. En Bélxica están encantados coas súas entulleiras de época da industrialización, e en Río Tinto nin che dixo, o sea, non llas toques. Entón, é unha cousa un tanto contradictoria e, desde logo, é moi poliédrica. Por unha parte, existe o ben común é considerado o medio ambiente e o patrimonio, valores que claramente nos documentos, polo menos, que eu tiven acceso, son escasos. Home, quero vos decir que hai cuestións do Monte do Gato perfectamente estudadas e publicadas desde hai 20 anos e non se fan mención en escasamente 20 páxinas que despachan todo, non? E máis cousas que van a sair. Mónica Fernández Aceituno foi sacando algunha cousiña, pero ainda hai algunha cousiña máis. Pero, por outra parte, querida Curra, eu tamén entendo que é unha fonte de ingresos. Vamos ver, nós con Roxín Roxal fomos ver unha xestión dun monte comunal con aspectos arqueolóxicos na zona de Oia. Non sei se acordades. Que podemos ver os petróglifos daquele barco, logo uns castros. Eu creo que hai iniciativas rurais, como que falaba Aranza, ou como a que eu podo defender para Monte do Gato, que precisan financiamento. E é algo que isto adoece, o sea, é que non hai como financiarse. Eu, desde logo, non quero esmolas. Nos estudos de impacto ambiental, onde se pretende, por unha parte, evitar as interferencias, o sea, que se destrúan mámoas, como ti moi ben decías, pero tamén que se compense, que esas medidas non son correctoras, sino compensatorias de todo o que van a facer aí. Eu, francamente, é que tanto no Monte do Gato como en moitos máis casos, acho en falta iso, Acho en falta iso, o sea, francamente, eu non poño en dúbida que unha corporación, porque un señor solo non ten o diñeiro, que unha corporación quere investir e quere sacar un rendimento económico. Está no seu direito, e que vexa un negocio aí. Está no seu direito, pero eu creo que, en tanto que existe a xestión, por unha parte, de dous bens públicos, que é o territorio e o vento, que ten que haber un retorno claro para o territorio.
no caso concreto do Monte do Gato, o dixen moitas veces en público e en privado. Nas 1300 páxinas do documento son moi escasas, e adoecen de algo que me chama moitísimo a atención. Eu teño comentado algunha vez a Miguel, eu vin 15 millóns de euros que van investir. Home, pois eu non sei canto investiron no estudo de impacto sobre os bens culturais, pero pareceme que, francamente, moi pouco. Pois, paga a pena gastar un pouco de diñeiro, ver o que hai, establecer unha, ver que puntos poden dar problemas para intervir dunha maneira ou de outra. E non facer, como fan moita xente, un caso moi concreto, o tivemos aquí na Coruña que foi cachondísimo, non? Na ampliación da Vedra. E, sabedes o que fixeron? Pois non contrataron a ninguén, presentaron un estudio sin tema arqueolóxico, etnográfico, ni nada. Para que? Porque pretendían que a administración lle fixera ese traballo e dixera, cuidado que hai aquí este e este outro ben. Non, mire, isto teno que facer usted. En tanto que vai sacar un rendimento económico, teno que facer. E con isto concluo. Nas prácticas industriais hai unha figura que agora non lle sei ben o nome técnico, onde eles, fan intentonas, non? Van, digamos que, a palpar, para que nos podamos entender. Quere dicir que son capaces de gastar moito diñeiro para ver se un proxecto vai adiante ou non. E se non vai, non pasa nada, porque forma parte desa cultura empresarial. Entón, por finalizar, aquí sexan máis responsables, non? E sexan máis serios. Non é que non o podan facer, ustedes o poden facer porque é unha administración que deixa, é unha señora, como moi ben decía Curra, que di que ali non hai nada. Coño, lea usted un pouco, porque eso leva publicado, e é máis, é que cando foi o basureiro de Penamoura, que foi un escándalo terrorífico, porque foi un basureiro do Concello de Oza, xestionado e promovido polo Concello de Oza, é que me tiven que apostar eu con o meu coche un montón de veces, é que houve algunha tensión tamén nalgún pleno, é que se clausurou non a iniciativa do Concello de Oza, senón por un plan autonómico de encerramento deste tipo de verquedoiros quase legais. Había outros sitios e si había túmulos que estaban comprometidos e si había lixiviados en entornos graníticos que son impermeáveis ou que teñen fendas que iban para a rede hidrográfica do Mendo e que infestaban todo aquelo. Pois creo que sí, e había estudos de todo aquelo. Concho, pois poden facer estudos máis pormenorizados. Eu auguro, e non teño unha bola máxica, pero si moitos estudos, que han a aparecer unhas cantas máis cousas, ademais das alegacións que ten feito moi ben feitas Mónica Fernández e Aceituno, e que isto non se ten visto, porque non ten interesado. E eu, desde logo, non poño en cuestión, que haxa xente que quera facer un negocio. Esta sociedade é así e teñen o seu dereito. Tamén temos nós a defender o que é de todos. Moi ben, non sei se, María, non sei se algún dos convidados quere tomar a palabra para comentar algo do que aquí se dixo, do moito e do interesante que aquí se dixo, ou se pasamos xa, dada a hora que son, se pasamos xa directamente ao chat. O chat realmente os comentarios están que ferven, temos polémica incluso nas persoas que están participando. Ti me dirás, María, pero dalle, quita, sí. Hai varios comentarios, non sei se queres decir algo, Miguel, sobre eso foi... Pois temos unha persoa que está comentando, que é Mar Villaverde, que fixo varios comentarios, pero non nos imos poñer todos, pero algúns sí, e pon que las comunidades rivales en Turís, Cantabria, Cataluña e País Vasco paralizaron as instalacións de eólicos. Non sei se podedes confirmar isto ou se tedes algunha noticia sobre esta cuestión, algún de vos. Non, eu hasta onde eu sei non é así. Ao contrario, Cataluña, por exemplo, que tiña unha legislación bastante restrictiva, era noticia en algúns xornais
que estaba facilitando, que amortiguaba un poquinho máis a súa legislación para facilitar a instalación de eólicos. E até onde eu sei, pois, por exemplo, os valles pasiegos están organizándose, hasta onde eu sei, en fin, en toda a cordillera cantábrica e que querían poñelo ao lado de Somiedo tamén, é un gran parque eólico, o sea que isto se non lles paras os pés non se paran, entón hai que ver que o ben común, como dixo Malde, como moi ben dixo Bandín, todo a riqueza, a biodiversidade, a biodiversidade é imprescindible, é necesaria. Estamos tendo unha pandemia porque matamos a biodiversidade, é que non nos estamos dando conta do que estamos facendo coa terra. Entón, non é, a mí me parece, hasta onde eu sei, non é así, Están tamén plegando, pero bueno. Temos outra intervención aquí de Francisco García, e isto creo que é máis ben dirixida a Aranza, non? E que é iso de que os documentos que lle presentaron os veciños para asinar teñen unha cláusula de confidencialidade? Espera, Aranza, Tengo que micro. Sí. Perdón. Aí estamos. Nada, tal cual o pé da letra, é dicir, que firmamos un contrato que, claro, nos, por outra parte, levamos unha abogada que consideramos que, claro, era para nós algo tan importante para o que suele facer a nosa comunidade, que é vender uns eucaliptos e plantar outros e pouco máis, que decidimos isto que era unha cousa gorda, levar a unha abogada que nos revisara o contrato, que tamén, bueno, agora xa nos entran as nosas dudas de todo, pero non lo revisou, esas cláusulas quedaron aí, e é que non sei, eu a veces digo se ese día estábamos cegos, pero está aí, tal cual, escrito a pé da letra. Este contrato ten que ser, ten que confidencial, que non se pode usar, nin sacar, é que non o sei, se o teño por aquí incluso, porque supoño que a cláusula podo ler, se me dades un minuto a busco, e é dicir, pon o pé da letra que non pode sair a luz público o contrato. Imos facendo referencia a outros comentarios, outro comentario de Francisco García, somos unha colonia e un territorio de sacrificio, toda a razón. E depois temos tamén unha polémica, porque hai unha persoa, Andrés Taboada Sánchez, que fai a seguinte pregunta. Unha pregunta é que lle dicimos a toda a xente que se podería beneficiar económicamente polo arrendamento dos terreos que en algúns casos están abandonados. Quen se atreve a contestar? Pois eu. Adela, Mira, Adela e Antón. Sí, pois é como no urbanismo. É como no urbanismo. Ti tes un inmóvel que podes comprar con moito esforzo, pero que logo vas vender e vas te beneficiar. E xa non o tes. E, sin embargo, o problema vai ser da veciñanza. Entón, cando non teñas ese contrato de arrendamento dos 800 euros, que hai que velos, hai que ver a parcela, e hai que ver o tamaño da parcela e o tamaño do rédito económico. Que pasa? Vaise o eólico desmontar? Eu acho que non. Eu non o teño nada claro. Entón, desde logo que sí, que pode ser pois un alicerce. Por suposto que sí. Agora, o argumento en sí de ter 800 euros tal, pareceme un tanto escaso. Adela, creo que querías... bueno, sí, Fernando e Adela. Eu quería comentar unha cosa, porque esta pregunta ten un pouco de trampa, non? Efectivamente, ese señor, que pode ser señor ou señora, que pode ser beneficiado polo arrendamento ou pola venta desa parcela, pode queixarse. Pero os veciños que son afectados negativamente por ese aeroxenerador, quen lles paga eso que perderon por culpa da instalación do xenerador? Podo estenderme, podo falar xa por ser breve, non? Os efectos do ruido e tal, pero podría estenderme, tal como xa apuntou en parte, bueno, bastante ben, Adela, sobre os servicios ecosistémicos que están proporcionando todas as zonas, todas as brañas que hai no sur do Monte de Gato, porque lembremos que todo isto, a palabra sería, o adxetivo sería kafkiano. Porque vamos a ver, cando se fixeron as reunións para deseñar a infraestructura verde da Reserva de Biosfera, eu estuve na de Oza, aparte de outras, e ali ninguén sabía dos servicios ecosistémicos que estaban proporcionando esas brañas
ao resto dos concellos. Claro, a Oza directamente igual non se ve tan afectada por ese servicio, o principal, o de aprovisionamento de auga, é dicir, ois, que boa parte da comarca se beneficia de que hai eses grandes almacéns de auga que temos aí nas Brañas. En un contexto de cambio climático que a veces son máis valiosas. Se un señor destrue eso, está destruindo unha riqueza, porque simplemente dicir, bueno, lle van a pagar 800 euros o que sexa, ¿no? Destrue eso e dicir, oi, está destruindo un ben público, un ben que precisamos para a supervivencia de toda a comarca e de toda a sociedade. Entón, é dicir, a Xunta, por unha parte, como ven de Europa, unhas directrices, é dicir, bueno, hai que facer unha infraestructura verde, vale, organiza todo para deseñar a infraestructura verde, despois non lle fai ningún caso a esa infraestructura verde cando chega a hora, pero sobre todo quero retomar o tema da Rede Natura que apuntara Adela. Como ben dixo, a Rede Natura, a media, en España é 28% do territorio. Galicia estamos a comunidade con menos superficie de Rede Natura do Estado, co 12%. Que pasou? No bipartito deseñaron, foi cando chegou a orde da Unión Europea de ampliar a Rede Natura. Fixeron o proxecto, pero, bueno, chegaron o proxecto de ampliación, chegaron as eleccións, se paralizou temporalmente eso, e despois xa tiña o goberno seguinte que retomar o tema. Xa teñen pasado, creo que 15 anos e non se ampliou. Cal era a motivación de non ampliar esa Rede Natura? Pois o que estamos vendo agora. Poder instalar os eólicos sen ningún atranco, como tiveron no Iribio, que efectivamente a Adega conseguiu ganar nos tribunais ese pleito contra o permiso para instalar esos eólicos. Entón, agora é cando vemos por que non se ampliou a Rede Natura e por que a botamos de menos. E vemos como un espazo, un deses novos espazos protegidos, era precisamente as Brañas do Deo. O Deo é un dos afluentes do Mandeo na parte alta. E iso sen ter en conta que os espazos naturais que xa existen están pésimamente deseñados. Eu, para salientar o absurdo da situación, sempre lembro que no espazo natural protegido Betanzos-Mandeo, en concreto no río Zarzo, outros afluentes, o espazo natural protegido mide 10 metros de ancho. Vamos, que un par de chimpos cruzas o espazo natural protegido. Entón, é dicir, que biodiversidade, que servicios ecosistémicos podes protexer con superficies tan pequenas? E aquí quero volver a unha cousa que apuntou Adela, que esas expresións tan acertadas, non, de zona de sacrificio, e citaba a un ecoloxista na radio. Ese ecoloxista era Ricardo Ferreiro, presidente do Grupo Naturalista Hábitat, que definiu os aerogeneradores como trituradores de carne. E aí, cando decía, se falaba de que aí non hai nada, precisamente coincide cando ti atopas nun mapa unha zona onde non hai nada, podes estar seguro que é precisamente onde unha zona que está proporcionando unha cantidad de servicios ecosistémicos tremendos, onde hai unha gran biodiversidade, porque realmente, cando se di que non hai nada, a que nos estamos referindo? Pois a que non hai fábricas, que non hai casas, non hai infraestructuras, etc. Todos os impactos no territorio que normalmente é no que se fixa na xente. É dicir, bueno, pues hai unha casa, hai un almacén, hai unha tenda, hai unha casa rural, hai non sei que, hai cousas, hai un mosteiro, tal. Pero cando ves unha zona na que non hai nada, realmente vai ali porque é onde hai un montón de cousas, aínda que non o pareza, e son, por tanto, importantísimas para conservar. Entón, insisto, esta situación kafkiana de que a Xunta recibe encantada da Unión Europea millóns e millóns de euros en subvención, vai nos recibir a través do Plan de Recuperación, Transición e Resiliencia dos fondos Next Generation, e despois, cando chega a hora de cumplir a Directiva Aves, a Directiva Hábitats, a Directiva Marco da Auga, etc., bueno, esas son chorradas que non hai que facerlle nin caso. Esta é a situación que se está dando en este Galicia. É dicir, non estamos, parece como se non estuviéramos nun estado de derecho. Moi ben, eu disculpade, pero que disculpen sobre todo todas as persoas que están mandando mensaxes que están mandando comentarios, tanto en Facebook como
como en YouTube, porque non nos imos poder atender todos. Adela, non sei se tiñas a palabra, creo que tiñas algo que dicir agora. No, deixa entrar máis xente, porque máis ou menos Vale. para que nos vamos repetir, sí. Sí, Deixa entrar máis correcto, xente. correcto. Temos outro comentario grande de Amancio Sotillo, na Voz de Galicia do día 19/4, en artigo de opinión de don Manuel Pazo, presidente da Asociación Eólica de Galicia, e di literalmente: hecha esta salvedad, la generación eléctrica del sector eólico gallego se produce en el medio rural y casi siempre en lugares donde no hay nada. De ahí que nuestra actividad contribuye decisivamente a mejorar las economías locales y a fijar población en territorios que languidecen desde el punto de vista demográfico. La energía eólica, la industria, etcétera, etcétera, etcétera. Lugares que no hay nada, e fixar poboación. Só un detalliño, non quero comer máis tempo. É o que yo digan a un dos nosos socios que ten unha casa rural en Paradela e que non, o sea, como vai ter unha casa rural a 500 metros dun parque eólico? Non, porque non a podes manter. Quen lle compensa iso? Pero eu vou máis que hai que entrar na poboación, ten que comprender o que son os servicios ecosistémicos. Xa sei que cada un dice, ai, a miña terra que me apaguen. Bueno, non é así. Hai que ter o concepto e o concepto do ben común, e temos que ir deixar xa a economía do Produto Interior Bruto, que mide unhas cousas que non nos interesan a vida común da xente, e hai que ir á economía do ben común, que é a única economía que pode manter unha resistencia no planeta Terra. A única. E aínda non sei. Temos outro comentario de Mar Villaverde que creo que é unha pregunta. Según datos da patronal eólica, entre 2017 e 2019 que a pandemia retomouse. En todo caso, algunha relación entre a pandemia e a explotación da enerxía eólica e a ofensiva eólica? Vedes algunha relación entre isto? Eu xa dixen que a perda de biodiversidade é un colchón, é unha amortiguación das pandemías que pode ser que veñen do grupo dos animais, vamos, fora dos seres humanos, non? E entón estamos destruindo a biodiversidade e esta é que eu tamén quero dicir outra cousa que quizá non queda clara, é unha cuestión de escala tamén, unha cuestión de escala. Unha ventoinha sola, pois non fai, pero as sinerxias negativas que se producen pola acción sumativa de moitos parques eólicos unidos, iso é un destrozo ambiental. Moi ben, temos unha pregunta perdón, quizá alguén quería intervir por aí. E me pasei. Aranza, probablemente foses ti. Eu antes quería decir que unha bandera que se poñen aquí no comentario de antes de Amancio, que din que isto é para... É que me parece tan ofensivo que digan que todo o que fan é para revalorizar o rural, para darnos traballo. Eu son unha persona que aposta da miña vida, o meu proxecto de vida, eu me criei na mezquita, na montaña de Ourense, e tiña como proxecto vital, polo que me deu a min vivir aí, que as miñas fillas viviran no rural. Polo meu traballo me tuven que desplazar e decidín vivir aquí. E a min, se me poñen isto ao lado, teño unha filla de 11 anos e outra de 14, e me teño que ir daqui coas miñas fillas do lugar que naceron. Entón, que esta xente veña a decirnos que o fan para repoblar o rural e para dar traballo no rural, sona chiste, que decir, que é totalmente ofensivo. E despois, pola miña profesión, pois eu son veterinaria e o que dice ahora Adela do tema da relación deste tema de desequilibrio, de as zoonosis, das infeccións, de rotura de ecosistemas, é dicir, está clarísimo, é dicir, no coronavirus que estamos vivindo, quer dicir, non saliu da nada. Son enfermedades que saltaron para os humanos pois por problemas de intensificar cousas e romper ecosistemas que estaban. Non sei, é totalmente... E logo, da cláusula de confidencialidade que me preguntaban antes, a teño de diante. Vou a ler a risco de que me denuncien. Ahora que se me denuncian, axudádeme todos a defenderme. Los términos y clausulado de este contrato serán mantenidos por ambas partes en absoluta confidencialidad, por todo lo cual ambas partes se comprometen expresamente a no divulgar absolutamente ningún aspecto del presente contrato, así como no hacer uso indebido de la información en su propio provecho, excepto la necesaria para la presentación de los planes eólicos al concurso, es decir, el ESIF.
Entón, non sei se nos veremos en Teixeiro na próxima videoconferencia, pero isto parece que Non vos queda lonxe. estamos aquí ao lado, seguiremos defendendo o Monte do Gato. Moi ben, temos unha pregunta de Cristina López Sánchez que vai para Antón Malde. Quería tamén aproveitar para preguntarlle a Antón Malde sobre un BIC que estaría afectado polo Parque Eólico Gato a Torre de Teodomiro, que polo que vimos non se contempla nos estudos de impacto ambiental, pero sino catálogo do Pexón de Aranga. Grazas de novo e moita forza a veciñanza. Torre de Teodomiro, Antón. Sí, pois volta a ser o caso que comentamos antes. Non hai moito tempo, nun libro publicado pola Deputación e que está en liña, pois un veciño de Ois falou sobre esta torre, sobre a presenza de xentes do norte. E Fernando comentou pois onde está o rancho do cubano, que se chama O Castelo. Pero, sin embargo, no informe de impacto ambiental pois non figura por ningures. Iso vai ser pois unha garantía pois bastante grande, porque terán que descatalogar se é que non existira e terían que explicar por qué. Neste momento, otorga pois a máxima protección que pode dar a administración e, por tanto, pois é unha garantía. E, en todo caso, volta a incidir no que era a miña queixa, que os estudos que se fixeron foron moi insuficientes, moi insuficientes, e que parece mentira nun proxecto de cando menos de 15 millóns de euros que estexan con este tipo de cousas. É patético, simplemente. E eu me río das empresas privadas, xa nese sentido, non? Porque se vas gastar tanto diñeiro e non faz ben as cousas, porque eu cando vou a un banco a pedir diñeiro, ven que me examinan todo. Pois eu supoño que os que van a apostar máis diñeiro deberían ser máis cuidadosos co que fan. E isto é un consello gratuito, ademais. Moi ben. Aí pode decir que como veciños de Aranga fomos a pedir ao Concello, xa que está catalogado no noso Concello, pois acompañados de Mónica Fernández Aceituno, como técnica que sabíamos que estaba apoiando por esas mámoas que estaba pedindo que saíran no proxecto de Felga. Lle pedimos a súa axuda e encantada nos acompañou onde o señor alcalde, onde o técnico de urbanismo, para pedirlle que a ver como estaba catalogado, que documentación se presentara. Se incorporou no Pexón do ano 2013 e foi imposible sacar ningún tipo de información. Aí sí que pido que, como vexo que vos aquí hai moita xente, historiadores, arqueólogos, pois se alguén ten información ou sabe onde podemos, era moi necesario, porque a proposta que teñen ahora mismo é de descatalogalo. Sabemos que leva un tempo, pero están dispostos a descatalogar ese BIC. Entón, se alguén pode darnos algunha pista de por onde seguir, porque claro, ese é un punto que protegería todo, porque aí vai a subestación e a subestación é o corazón do parque, do macroparque. Eu creo que se non hai esa subestación, non hai ningún dos 6 parques que están aquí, porque se lle desmonta o pastel. Moi ben, pois a pesar de que os datos de audiencia son bastante bons e a pesar de a hora que non están baixando demasiado, eu creo que xa vai sendo hora de rematar este acto, que levamos xa 1 hora e 43 minutos. Último turno de palabra, última quenda de palabra para os e as convidadas. Algo máis que engadir o xa dito? Eu insisto na soberanía enerxética, no concepto de soberanía enerxética, que claro, isto rompe a estrutura do capitalismo actual. Xa sei que pode ser unha idealización, unha utopía, pero nós temos que ter sempre a utopía diante de nós, que será aí cara a onde temos que camiñar. Máis cerca e acercarnos sempre o máis que poidamos a ela. E entón, cara a iso, é cara ao que deberíamos de camiñar. Porque non as enerxías renovables son necesarias, son imprescindibles, pero a min o que me molesta é que deturpen esta idea, precisamente que defendimos sempre os ecoloxistas, transformando, aplicando o capitalismo, precisamente os métodos capitalistas e
portas xiratorias, porque andan os políticos tamén por medio, aproveitándose precisamente do problema da deterioración da atmósfera que produciron eles mesmos. Entón, eu quero insistir niso. Sí. Antón? Creo que tiñas algo. Non, por decir algo máis, falastes antes do tema das brañas, do importante que son. Eu acordo aquilo que se estudaba en primeiro de carreira en xeografía, o regime espasmódico, non? O sea, que están enchidas de auga no inverno, outono, e depois na primavera, pois que secan todos. En calquer caso, é fora da anedota, decir que son tamén documentos moi relevantes. É que se ten feito, se ten furado para obter columnas de sedimentos e facer análisis sedimentares e palinolóxicas e facer unha reconstrucción de como era o clima da zona. Se isto vai ser alterado, estamos falando que este documento como tal desaparece. É para que nos entendan a xente que nos está escoitando. É como se un vai a un museo ou vai a un arquivo e rompe e destrue un documento básico. Pois sí, pode estar, se cadra, digitalizado, pero nunca máis se vai poder acudir a él. Eso que supón o tema da alteración no caso patrimonial. Estou falando da alteración destas brañas. E hai moitos casos, e están máis moi publicadas, e unha presencia importante de xente de bioloxía da Universidade de Santiago de Compostela, ademais. Fernando, Aranza? Bueno, eu quería apuntar ese sofisma de que se levan cartos ao rural cos eólicos porque cartos e postos de traballo, porque basta mirar o que está pasando en zonas nas que xa levan bastantes anos instalados os parques eólicos. Eu non vexo que nin que recuperen poboación, nin que creen postos de traballo para asentar poboación nova neles. E, por outra banda, defender eses espazos que din que están baleiros porque son claves e cada vez van ser máis claves para a sociedade, cada vez que según se vai agravando o clima, a situación, a crise climática, e, por tanto, necesitamos, e por eso a Unión Europea deseñou o que se chama infraestructura verde. E todos estes espazos, curiosamente, sempre forman parte desa infraestructura verde, que non é como pensa a xente, que non entendeu o concepto de infraestructura verde, que é como cando falamos de infraestructuras viarias, é dicir, que tes aí unhas construcións, etc. Non. Infraestructura verde quere dicir espazos que proporcionan servicios ecosistémicos. Esos servicios ecosistémicos dos que falou tamén Adela. E os vamos a necesitar, e cada vez máis. E se os destruímos, pois cando chega o momento, pois vamos a botaros moito de menos. A mí gustaría os últimos dous apuntes de cousas así que apuntei que creo que sí que quede, bueno, que se sepa, porque cando falaba Antón, que eu creo, bueno, o tema de ler os estudios de impacto ambiental é que é de revoltijo de tripas, de dolor de barriga, non sei como chamar, é dicir, pero eu creo que non é un tema de que non invirtan. Eu aí diría que vai no tema de intencionadamente informar o menos posible, porque xa non é temas técnicos que eu no meu conocemento básico vexo que hai cousas moi gordas, pero faltan cousas, pois eso, como a presencia do bico non está, o tema de que as brañas, e que cando é o nacemento, é o orixen dos ríos, din que non hai afección de augas porque non hai caudales, entonces consideran que non son eso, que cando sabemos que Coirós, que presume de ter unhas traídas municipales primeiras do río Fervenzas, é dicir que a poboación de Coirós e que aquí os afectados son a moitos niveles, non somos os 4 que vivimos aquí, que somos nada para, según nos calificaron. E despois outra cousa que eu creo que hai que ter moi en conta, os eólicos, as ventoiñas, os muiños, que lle chamo eu, son moi importantes, pero as líneas de alta tensión, eu creo que o negocio deles realmente non son os eólicos, son as líneas. Greenalia con isto ten proxectado unha línea que ven de Friol, colle 4 parques de Friol, ven a Cova da Serpe, de aquí ao Gato e do Gato a Begondo.
E aí debe estar o negocio, neses peajes, non sei, eu aí xa me perdo, pero ahora mismo hai en exposición pública o Plan Nacional que acaba ahora, pero aí non sei, se algunha asociación ten xente preparada, aí eso hai que mirarlo, porque eu creo que hai unha privatización encuberta da distribución, aí hai cousas moi gordas detrás de todo eso. E as líneas de alta que ten un 20% de pérdida de energía no camiño, non hai de falar deso. Sí, sí. Moi ben, pois só nos resta darvos as grazas por esta amplísima, interesantísima, informadísima mesa redonda. En nome de Rosín Roxal, eu non sei, María, despedimos ou non? Deixádeme dicir unha cousiña nada máis, antes de rematar. O próximo día 2 teremos un roteiro polo Monte do Gato. Terá que ser un roteiro no que estaredes, por suposto, todos os presentes estades convidados a participar no roteiro do día 2 de maio de Rosín Roxal polo Monte do Gato. Será un roteiro non como aquel que eu facía referencia ao principio de cento non sei cantas persoas que nos presentamos ali no ano 2006. Será un roteiro que terá as limitacións que ten igual que fixemos outro día por Entre Regos, por Betanzos, terá as limitacións da pandemia, será en grupos pequeniños, temos que argallalo moi ben e temos que coordinarnos moito para facelo ben e para non contravir as normas sanitarias, pero aí estaremos no Monte do Gato. Aí estaremos no Monte do Gato, coñecendo este maravilloso lugar sobre o cal nos acabades de orientar, nos acabades de falar, nos acabades de ilustrar. María Gutiérrez. Bon, pois nada, Miguel, simplemente despedir aquí a todo o mundo, agradecervos moitísimo a todos os que estuvestes aquí, decirvos que vos deixastes, que nos deixastes moitísimas ganas de seguir discutindo, falando, inquirindo sobre esta problemática. Moi ben, pois interrompimos aquí a nosa emisión, non desconectedes os poñentes, falamos agora dentro dun pouquiño, un saúdo a todos os que nos estiveron pacientemente aguantando e escoitando durante todo este tempo, verémonos e entre todos seguro que conseguimos facer no país non unha área, non unha zona, un territorio de sacrificio, senón algo totalmente diferente que o que todos temos na mente e estamos vivindo e estamos loitando por iso. Nada máis de zonas de sacrificio. Até sempre.